sempre me interesou ao acabar escavando algo, máis por curiosidade que por outra cousa, para ver como era. E enterámonos un pouco por un contacto familiar e pola prensa tamén, que está aparecendo bastante. E nada, era máis ou menos o que aguardaba, non? O ser 2 horas tampouco é que se poida facer nada, supoño que facedes para que se repita ou algo así, non? E ben, o que pasa que, claro, que hai inseguridade de non saber se vos vamos a desmontar o chiringuito ou non. A partir dese carbón, xogando por aquí, eu penso que é fundamental, primeiro, porque se achega o vosso traballo ao resto da xente, non? Que a veces está como en compartimentos estancos e non sabemos moi ben, incluso estudando historia, non? Ao final, da teoría á práctica, pois sempre hai moita diferenza. Entón, familiarizarse e coñecer o que nos rodea, non? Que a veces buscamos alternativas de ocio raro e lonxe de onde vivimos, non sabemos realmente o que temos de lado.